A oposición non lle convenceu a argumentación do rexedor e votou en contra da aprobación do prego. O PSOE negouse a apoialo porque di está feito para a SUFI. Porque nos parece que é un pliego feito pola empresa, xa. Porque o único que pretende é normalizar a situación actual da empresa, que non é común, non se parece nada á oferta que había feito no 2002. O sea, tiña 21 traballadores contra o pliego, que tiña que ter 27, e agora que se fai este pliego é... 27 é o que ofertaron eles. Bueno, pero é o que tiñan que ter. Bueno, teñan 21 e agora faise un pliego de vida a 21 traballadores. Queixábase de que teña moita recollida ou con moita frecuencia, baixase a frecuencia de recollida. O BNG agradeceu a proposta do Concello de incluir a un representante de cada partido na mesa de contratación, pero votou en contra porque tamén o considera un paripé para volver beneficiar a empresa. Pero que é unha locura en termos políticos, que se dé esta situación. Entón, como non se van presentar empresas? Claro que se van presentar. E se presentarán por debaixo da mesa dicindo preséntense porque depois aquí non imos facer cumplir o que marca o prego. E non lle pasa nada. Ambos grupos da oposición coincidiron tamén en que é lamentable que SUFI se vaya de Lalín sen pagar o que debe por incumplir as condicións. O BNG pide responsabilidades políticas. E isto foi o que vostedes non fixeron nos últimos anos, e que desde logo nos decimos que o conselleiro máis caro que temos e que por iso ten que dimitir é Román no tema do parque, que nos vai como mínimo a 600.000 euros, pero temos outro concelleiro que é o responsable no tema do lixo, como o señor Camilo, que xa nos supón como mínimo 800.000 euros que se aforrou dita empresa. Claro, entón, cal é o problema? É que se exerce e se fiscalice. O problema é aprobar aquí un prego e despois, con todos os respetos, pasarnos polo forro dito prego. Os nacionalistas tampouco están de acordo coa concesión do servizo a 20 anos, porque ata o Concello en caso de ter que romper o contrato por incumprimento.